É un dos grandes escaparates mundiais da industria armamentística. A Exhibición Internacional de Defensa de Abu Dhabi xuntou a semana pasada máis de 1.500 empresas de 64 países dispostas a amosar o seu catálogo a un mundo embarcado nun rearme acelerado. Moitas destas compañías teñen a ollada posta en Europa, sobre todo desde que o 20 de xaneiro chegara a Casa Branca a administración máis aislacionista das últimas décadas. Our message is so stark to our European allies. Now is the time to invest, because you can't make an assumption that America's presence will last forever. A vontade dos Estados Unidos de empezar a pechar o paraugas co que protexe Europa significa que toca gastar máis deste lado do charco, sobre todo á vista do novo expansionismo ruso. Ata hai poucos meses a cifra máxica era a do 2% do PIB ao que se comprometeran os membros da OTAN, pero aínda non se acadou e Trump xa está subindo o listón. How this threat can only be met by spending more on defense. 2% is not enough. President Trump has called for 5%. A Unión Europea gastou o ano pasado en defensa case a metade que os Estados Unidos. Mais odiosa é a comparación con Rusia. O país de Putin gasta en armas o 6% do seu PIB. Os 27 non chegamos ao 3%. E España aínda menos. Este ano ten presupostado para ese fin o 1,3% da riqueza nacional. É o membro da OTAN que menos inviste en defensa. Dai xa uns anos estamos prevendo que a inversión en defensa que non se fixo probablemente nas últimas décadas pois ten que recuperarse de algún xeito, non? E esa recuperación é unha recuperación agora mesmo acelerada no contexto internacional, pero xa desde algún tempo prevíamos que tiñamos que ter capacidade para medrar. Nos temos estimado que seguramente teñamos que ir a unha capacidade como mínimo un 50% da que tiñamos hasta ahora, se non chegar a duplicar a capacidade que tiñamos hasta ahora. Justo Sierra preside Eurovesa. A compañía compostelá especializada en vehículos militares séntese preparada para afrontar o novo escenario. A nivel internacional estamos moi ben posicionados porque temos unha competitividade basada nunha flexibilidade de produción moi grande e ademais unha capacidade de competir en custos que estamos vendo agora a nivel internacional, que a nosa competencia é moito máis costosa, é material moito máis caro de adquisición. Eurovesa fabrica en exclusiva para o Ministerio de Defensa o BAMTAC, un chasis polivalente de eficacia probada nos escenarios bélicos máis dispares. A principal característica que destacaría é a súa modularidade. É dicir, cun solo chasis podemos obter casi diría centos de variantes diferentes, desde ambulancias, vehículos contra incendios, transporte de tropa. Estados Unidos, China ou Rusia, non? E sacando eses países, o BAMTAC é prácticamente a plataforma máis vendida da súa categoría no mundo. Como Eurovesa, unha manchea de empresas galegas ven o cambio de conxuntura unha ocasión de ouro, sobre todo porque, ademais de encher os arsenais, o que Europa busca é ser autosuficiente nos seus provedores. Hai unha oportunidade enorme para as empresas galegas e nos, dende a CIME, pronosticamos que esas aproximadamente 25 empresas galegas que traballan para a seguridade e defensa poderíanse converter en máis de 200 na próxima década se facemos ben as cousas. O vello continente non é insignificante en termos militares. Ten máis avións, blindados ou carros de combate que os Estados Unidos ou a China. Tamén ten máis soldados, pero non un exército propio, outra das asignaturas pendentes antes de emanciparse do amigo americano e comezar a voar sós.